Señores Gómez, benvidos, acompáñame. O director Costela está esperando, por favor. A nosa eficacia é o resultado de moito tempo de bo traballo. Estimadísimos señores Gómez, neste colexio acabámonos de ter os mellores métodos didácticos, pero iso non sería posible sen contar tampouco cos mellores alumnos. É unha honra para nós que decidiran matricular os seus dous filliños. Agradecemoslle a súa amabilidade, señor Costela. Pero queremos facerle algunhas preguntas con respecto ao centro. Por suposto. É lógico que queiran saber todo do lugar o que envían os nenos tan tenros e saborosos. Conta o centro con servicio de transporte? Por suposto. Dende calqueira punto da vila en menos do que lecía un morcego. Aulas de idiomas? Galego, portugués, francés, ruso e alemán. Tamén temos profesores particulares de cantonés occidental e xermánico. Sempre nos preocuparon as minorías. Gimnasio? Habilitado para a práctica de calquera deporte cuberto. Capital de Letonia? Riga. Levante Osasuna? X. Comedor? Non. Non teñen comedor? Non dispoñemos dese servicio actualmente, pero esperábamos que os seus fillos nos axudaran a solucionalo. Gústanos moito a carne bentenra, non si, Lucia?